fíxome pensar en todo, no tempo perdido sobre todo. Todo o que tiven que facer e non fixen. Fíxome agora con 20 e tantos anos e xa sinto que non aproveitei todas, non sei, todas as posibilidades. Polo menos non completamente. E segues adiante porque a vida tamén consiste niso, non? Colles todo o bo e todo o malo e intentas que gañe o bo. Pero custa. Me vai custar. Hai que ser forte, sacar peito e deixarse de tanta hostia. Home, non é tan sinxelo, eu loito porque as cousas saian ben. Eu non veixo que estes a lutar por nada. Se estás todo o día sentado no mesmo bar. Aí, a velas vi. Home, teño máis vida que Cunqueiro. Pouca, pero algo hai. A miña nai di que es un tolo que fala coas pedras. Home, dallas grazas. E que queres que pense? Home, pois que son un tipo que respecta o que foi grande, un home con memoria histórica. Pero, rapa, este país ten memoria selectiva, non historia. Se non íamos estar como estábamos, polo caralho. Pero a ver, ese non é o tema. O tema é a miña vida, os meus problemas. Que diaño teño que facer para que todo vaya rodado, meu? Porque mira unha cousa, Cunqueiro, eu venderme non. Eu ende xamais serei alguén que non son. No mundo sobre as xentes en principios. Eu digo basta. Pero que tampouco podes pecharle a porta ao mundo. A ver, non pecho portas e os outros que llexen arrimado. Sí que o faz, poste ti só contra o mundo. A ver, tamén adáptome a determinados clichés sociais, cousas básicas que van con cada un, pola época, polo lugar. Mira, a min dame a impresión de que queres ser especial para alguén que non tes nin idea de como facer. E que podo facer? Pois o mellor iríache moi ben deixar de pasar as tardes aquí a velas vir, empezar a vivir a vida de verdade. Sen Cunqueiro. Se queres cambiar algo, primeiro cambia ti. Oiches, Cunqueiro? A velas vir, eu... Que a ver, pode que teña un pouco de razón, non? Pero... eu os amigos non os cambio por nada do mundo, meu. E que queres que che diga? Estouche empezando a coller cariño, Alvariño.